Bueno, moitísimas grazas, moi bo día. Hoxe estamos aquí convidados polo Partido Popular de Vigo e cunha presencia importante do noso vicesecretario nacional e acompañado, como decía Luisa, de moitos deputados e deputadas do Partido Popular, tanto nacionais como autonómicos. O Partido Popular de Galicia e o Partido Popular de España ten unha grande representación en todas as cámaras, e iso é porque nos preocupamos e nos ocupamos dos problemas reais da xente. Hoxe estamos aquí no terreno falando cos empresarios para coñecer da súa man cales son as súas necesidades, cales son as súas preocupacións e tamén para trasladarlle cales son as nosas iniciativas e, como decía Luisa, tamén Alberto Nadal trasladará cuestións importantes que a eles lles afectan e as que o Partido Popular ten unha alternativa a que se está vendo no resto de administracións. Eu estou segura de que os empresarios de Vigo botan en falta dúas cousas. Botan en falta, en primeiro lugar, que se preocupe deles un alcalde máis ocupado do show que das súas preocupacións, e para iso nós temos unha alternativa como alcaldesa a Luisa Sánchez, que estou segura de que, tal e como acaba de dicir, ten diagnosticados cales son os seus problemas e sabe perfectamente como ten que chegar ás súas solucións. E tamén botan en falta un presidente do goberno que está máis ocupado da corrupción que tamén ocuparse das súas preocupacións e das súas inquedanzas. E para iso tamén temos unha alternativa que é Alberto Núñez Feijóo, que tamén ten un plan para España, para sacar a España do burato no que a meteu este desastroso goberno. E nós, dende o Partido Popular de Galicia e dende o goberno da Xunta de Galicia, que lidera o presidente Rueda, tamén está dando ferramentas para que os empresarios poidan crecer, ter máis futuro e haxa máis industria e, por suposto, máis empleo e de calidade en Galicia. Vemos como en España, onte mesmo, o que fora número 2, o home forte do presidente Sánchez, o señor Ábalos, renunciaba á súa acta de deputado. A nos gustaríanos saber a cambio de que, porque Sánchez e todo o seu entorno non fan nada a cambio de nada. Ábalos era o número 2 do partido de Pedro Sánchez, era o ministro máis forte do seu gabinete e agora, vimos como na legislatura entraba como diputado e acaba a legislatura no cárcere. Lamentablemente vemos como Pedro Sánchez non está ocupado dos problemas reais da xente. Onte mesmo veíamolo no Congreso dos Deputados como as iniciativas que se levan ali son simplemente para estar un día máis na Moncloa, estar un día máis no Goberno e para nada se están preocupando dos problemas reais da xente, do que lle preocupa a xente. E nós, dentro do Partido Popular de Galicia, queremos trasladar que nós aquí en Galicia seguimos traballando para poñer solucións a eses problemas, para poñer en riba da mesa alternativas, insisto, ao que non ten o Goberno de España, porque levamos, dende o ano 2003 sin orzamentos xerais do Estado e así o estamos vendo como se están producindo situacións como a falta de mantemento do ferrocarril, os problemas que temos todos os días e, desgraciadamente, que acabou na desgracia en Andalucía con ese desgraciado accidente do tren. Por tanto, nós creemos que hai unha alternativa seria que amosa o Partido Popular e ali onde gobernamos o estamos demostrando. Moitísimas grazas.